que sabía recitar poemas, sumar e rezar. Como chiste que facía, os habitantes de Burgos decidiron regalarlle ao cura o can. Entón, o cura, o can, como non lle gustaba ese sitio, empezou a comportarse mal e a dicir palabrotas. Entón, o cura botouno fora. E esa mesma tarde, como se acercaba unha treboada, decidiu ir casa por casa avisando de que viña unha treboada e se necesitaban a súa axuda, o chamaran. Entón, Palmisira, que necesitaba a súa axuda, diciulle se podía ir a chamar ao médico para que axudara, que estaba moi enferma. Entón, o can Rin foi en busca do médico. Que pasou, can Rin? Es que a señora Palmira ten unha enfermedade moi grave, tes que ir a axudala. Pero a señora Palmira é de aguantar moito, non vou. Si que tes que vir, ou se non pode aguantar máis. Pero que eu teño medo. De que tes medo? Do lobo Crispín. Que lobo Crispín? O lobo máis feroz da terra. Bueno, non será nada. Si levanto esta mesa cos meus dentes, ves comigo. Claro que sí. Vale, vou contigo. Pero espera, vou coller o meu cabalo. Vale. Vámonos. Ah, o lobo Crispín. Entón, o lobo Crispín e o can Rin puxéronse a pelear. E o can Rin venceu ao lobo Crispín. Entón, xuntos, foron á casa de Palmira. O médico deulle un xarabe e curouse. E todos viviron felices e comeron perlices.